A jota xunto coa muiñeira é o outro ritmo rei do baile solto en Galicia. Eu creo que teñen a mesma importancia, a mesma representatividade en toda a nosa xeografía, tanto muiñeira como jota. E bailábase dende logo en todos os sitios, agás onde se baila o maneo, que en realidade pois o mesmo, como se fora un tipo de jota, porque tamén é un 3x4 exactamente igual, non? Comparten coreografías tanto tamén coa muiñeira, porque as figuras como pode ser un tablón ou unha roda ou roda contra a roda aparecen tamén nas jotas a nivel xeral, pero sí que un baile moito máis intenso, moito máis duro de bailar, por así decirlo. O 3x4 pois vai casi o doble de velocidade neste caso, non? Que iría a muiñeira, entón é moito máis vivo e máis canso, lóxicamente. Como todos os bailes soltos de Galicia, sempre se baila en espello. Pode haber algún punto moi puntual, justamente, que vayan encontrados, que solemos dicir os bailadores de tradicional, pero sempre temos que ir en espello, ou seja, que se eu levanto o pé dereito, a miña parella ten que levantar o esquerdo, nunca vai levantar tamén o dereito. Eso era como se bailaba de xeito tradicional. E o tema de que sexan rodas, tablóns ou, bueno, as cuestións coreográficas dependen non en sí de que sexa unha muiñeira ou unha jota, senón en realidade o que dependen é da zona onde se bailen. En unhas zonas hai pois máis tablós, noutras hai sempre roda contra roda, iso depende. Tamén pode acontecer que se poida tocar con gaita ou con outro instrumento, acordeón, instrumentos de vento, ou que poida ir con pandeireta e voz. Iso é, como dicimos, dependendo da zona onde se baile.